Hola, hola, que tal? Moi boas tardes. Xa sabedes que estamos en un horario pouco habitual, pero hoxe creo que era totalmente necesario. Xa vedes por aquí o noso entrevistado, pero antes de nada quero saludar o meu compañeiro Sergio Piñeiro. Sergio, que tal? Que tal, Víctor? Pois moi boas, moi ben por aquí tamén, estamos ben acompañados, xa o pode ver a xente, e nada, con ganas de falar un pouco con Arturo e que nos conte sobre o último libro que acaba de escribir, que creo que a todos os que somos galegos seguro que nos afecta dunha forma ou doutra. Pois como ben di Sergio, temos entre nós Arturo Lezcano, que teño por aquí isto. Aquí vedes El país invisible, o seu último libro. Arturo, que tal? Como estás? Moi ben, alégrame moitísimo estar aquí porque de espectador paso a entrevistado e iso pasa poucas veces e cando pasa para sentirse feliz, no meu caso. Así que feliz de estar con vos. Pero ti podías haber chamadome, ti podes decir cando queiras, en plan, ei, quero aparecer no A Balón Parado, quero que me fagades unha entrevista, nos verdadeiramente encantados. Se non chamamos antes é simplemente por non querer molestar, que somos ese tipo de persoas tamén que non queremos ser pesados con moitos de vos, entón, pues, nos é un placer. Se queres, contanos un pouquiño como nace esta idea, como surge o tema de escribir sobre El país invisible. Pois mira, a historia, digo estes días que menos mal que a vocación ou que fose levoume a América Latina porque senón non habería libro. É dicir, se eu xornalista saído de Riazor, iba a dicir de Abegondo, pero antes da Cea da Má, e de toda a lama posible a vida por haber que vivimos durante moitos anos cubrindo aqueles anos moi bons no deportivo e o millor non tan La non tan estepa. elaborados, non tan elaborados no xornalístico ou polo menos na estrutura do club, se me chega a dar por ir a África, por exemplo, pois non podería escribir sobre o país invisible porque poucos galegos hai en África. Neste caso, o libro nace un pouco desa pulsión de eu empezar a ir a América Latina, concretamente as miñas primeiras a Buenos Aires por unha cuestión literario futbolística, básicamente por ir ver a River Plate, acompañalo aí onde fose, con meu amigo Juan, e a partir de aí, pois unha historia, compartida de estar en Buenos Aires, en Río, en outros países, ata que, por fin, acabo vivindo ali. E o vivir ali, pois aparte de cubrir a actualidade moi rabiosa que sempre hai en América Latina, pois acabei cubrindo moitas cousas dese país invisible, desa outra América Latina ou esa doutra Galicia, que é toda esa Galicia transterrada. Aí vivín de todo, e claro, esas cousas destílanse, pasaravos a vos tamén, non? Van pasando as cousas aí, quedan aí no miolo, e cando volvín, cando regresei a Madrid, neste caso, pois a verdad é que dixen, bueno, é o momento de poñer isto nun libro. Non foi directo, pero ao final conseguino. E esa é a razón de que teñades entre vos dúas versións, ademais, a original en galego e a traducción en castelán do País Invisible. Este é un libro no que falas moito de fútbol tamén, de como os galegos migrantes levaron a outro lado do charco pois unha parte da cultura, neste caso, pois a través dos equipos de fútbol, no noso caso pois falamos do Dépor, tamén a xente do sur de Galicia, pois do Celta. En ese libro mencionas, por exemplo, que en algún centro galego que hai, por exemplo, pois na Habana, en Bos Aires, en Montevideo, etcétera, etcétera, pois hai elementos dos equipos, neste caso tamén do Dépor, recordo que na parte de Cuba, creo que é que falas que incluso teñen un banderín do Dépor aí presidindo unha das salas. Como de importante é, neste caso o Dépor, pero os equipos de fútbol neste proceso da migración? A ver, non é unha sorpresa que o fútbol vertebra as sociedades e polo tanto tamén vertebra esa sociedade transterrada dos galegos alá, que está presente ao longo de todo o libro, pero evidentemente la cabra tira al monte, pero está presente porque o fútbol estaba presente como elemento vertebrador desas sociedades centros, como que irades chamar, en calquera país, mesmo en países onde non había tradición futbolística. Ese caso de Cuba, por exemplo, que ahora Cuba comeza pouco a pouco, non, interesarse máis alá da pelota que chaman eles do béisbol, comeza a interesarse polo fútbol, pero sí, é moi rechamante que vas ao centro galego da Habana, que como chamo yo Vaticano da diáspora, porque realmente é tan suntuoso e tan
tan bestia que chegas ali e dis, ostras, como fixeron isto, e o primeiro que atopas non na entrada, senón na entrada da sociedade máis importante ou da Federación de Sociedades Galegas non son bandeirín, senón que é moi gracioso, teño fotos para comprobalo, están o plantel, o cadro deportivo, pois non sei se debe ser do ano 18, último ano en primeira, creo, máis ou menos, e están ali, foto por foto, como se fosen láminas, pois dando a benvida, non? Eso é testimonial, non? Porque noutros países, realmente, agora seguro que podemos aprofundar, hai historias realmente impresionantes. E quedoume por dicir na outra resposta que, en parte, este libro nace tamén dun primeiro libro que fixen, o meu primeiro libro no ano 2005 publicado, que foi despois dunha investigación que fixen na Argentina, en Venezuela e tamén en Galicia, por suposto, que foi o libro sobre Cheche Martín, egrexio deportivista, historia, creo que, bueno, ahora por fin, creo que ahora xa está presente nas historias do Deportivo como debe, pero que daquela, hai 20 anos, ainda me acordo cando Moncho Viña veu me dixo, a historia de Cheche Martín deberíala contar ti, porque eu viaxaba moito ali. E eu agradecinlle moito e sigo lle agradecendo o feito de que me levase ali e eu poidese contar a historia dun neno exiliado que acaba sendo, con esa historia fabulosa que tamén conto neste libro de xeito máis pequeno, acaba sendo un dos puntais do subcampeonato do 50, despois vai a outros equipos, o Barcelona, Atlético de Madrid, Selección Española e demais, e acaba sendo un dos grandes entrenadores dos 60 e dos 70, mestre de Arsenio, como sabemos, é unha historia fascinante de Cheche Martín do deportivismo, e iso tamén foi un pouco xermolo do que foi este mesmo libro. E volvendo aos centros e aos países, pois sí, está presente en cada país o seu xeito. En Cuba, como digo, non é un país moi futbolero, pero aínda así había bandeiríns e demais, e nos outros países hai unha cantidade de cousas xa non só do deportivo, senón do fútbol e do fútbol galego que son realmente rechamantes. Como, por exemplo, o caso de Venezuela, non? Que existía o Deportivo Galicia e tamén houbo por aí un Deportivo Celta. Sí, bueno, eso é moi curioso, non? Porque, bueno, a historia dos asociacionismos galegos nas Américas, xa non diremos América Latina, porque en Estados Unidos tamén, e tamén hai equipos importantes e xogadores importantes. Claro, hai moitas veces que hai que aunar vontades políticas, sociais, de orixes, e por suposto aí tamén está o fútbol, non? Entón, no caso de Venezuela había varios centros, chegados aos anos 60, primeiros no anos 60, de feito, pois deciden, bueno, pois xuntarse, non? Na Irmandade Galega, ata hoxe con vizosa saúde. E entón, pois tiñan varios nomes para poñerlle, porque claro, había xente do Deportivo, había xente do Celta, chegou a haber a idea de que houvese un Deportivo Celta, que é un nome bastante fantástico, se o pensamos ben, non? Se nos quitamos dos nosos amores, filias e fobias e demais. Ao final, acabou gañando un Deportivo Galicia, que efectivamente foi un club moi importante nunha época, precisamente na que estivo Cheche Martín en Venezuela xogando, na que o fútbol, por esa entrada masiva de emigrantes, especialmente galegos, portugueses e italianos, canarios tamén, pois tivo unha liga, bueno, pois eu creo que a máis importante da historia de Venezuela, o mellor agora un pouquiño tamén se está chegando, e o Deportivo Galicia foi campión, e ademais, bueno, digo Deportivo Galicia realmente é o da Bahía, pero pode ser Deportivo Galicia ou Galicia en calquera caso, e ademais, tense dito que é o único club venezolano que ten un título internacional, non? Acadado nos primeiros 70. Bueno, como pasou noutros países e noutros clubs, pois o Galicia foi importante en tanto a comunidade galega estaba nunha idade, digamos, unha maioría poboacional que non era moi avellentada, e entón estaba aí na ponta dos dedos o feito de que houvese moitos galegos nacidos en Galicia, xa non só fillos, senón nacidos en Galicia, que tiñan 25, 27, 23 anos e xogaban ao fútbol, e esa foi a experiencia do Deportivo Galicia, que foi, ademais, campeón de Venezuela, aparte dese título americano. Falábamos de Cuba, falábamos de Venezuela, que son países nos que gusta o fútbol, pero quizás non ten tanta tradición. Por iso quería pasar agora a falar a outro no que o fútbol é pois unha institución como é Uruguai, un país que gañou 2 mundiais, o primeiro e o de 1950 con ese maracanazo histórico, e no que tiñan importancia os descendentes de galegos que estaban nesa selección.
eses descendentes, pois, non somente eses, senón outros, acabaron pois tamén xogando na actualidade, e queríame parar nunha anécdota que contas no libro sobre ese Galicia-Uruguai que se xoga no ano 2005, e no que case había máis apelidos galegos na selección do Uruguai que na selección galega. Sí, sí, foi así tal cual. Eu acórdome que estaba en San Lázaro, estaba en prensa, inda que 2 semanas despois eu marchaba xa, marchei por 12 anos para lá, pero estaba na tribuna de prensa e había un xornalista que era de fora, que non era madrileño, e dicía, claro, déronos a folla de aliñacións, e claro, ti vías, pois daquela, pois imagínate, non sei, aparte de pois os apelidos galegos daquela, non? Os que estaban, non? Losada, Couñago, do Dépor, pois estaría Viqueira, bueno, pois todos eses xogadores con apelidos galegos, máis ou menos, pero que despois vías o plantel uruguaio e era tremendo, porque eran, pero dos 11, o mellor 8 eran apelidos galegos, non? E dicía, joder, que sorte tedes, que podedes montar 2 seleccións galegas. Claro, é o típico chistiño que che dio de fora, que che queda aí, como tantas outras cousas que se contan no libro, de que o mellor non nos damos conta, bueno, pois é normal, porque non temos a perspectiva de darnos conta do que temos diante, e efectivamente, pois é importante porque Uruguai ten a pegada galega é tan importante como a italiana na Argentina, máis ou menos son vasos comunicantes entre italianos e galegos, non? Pero a primeira comunidade, sen dúbida, é a galega. Pero que daquela, como dicías, xa non son os anos 30, dis que teñen 2 mundiais, pero eles levan 3 estrelas na camisola, non sei se sabedes, porque 3 ou 4 xa, incluso, porque contan os Xogos Olímpicos antes do primeiro mundial, que foi no ano 30, os Xogos Olímpicos de Amberes e outro, non sei se foi Ámsterdam, que gaña Uruguai e que contan como títulos mundiais, non? Daquela, que era primeira vaga, primeira onda, primeira oleada de galegos e de emigrantes alá, xogaban fillos e tamén galegos, o que che dicía, non? Xente que con 20, 25 anos estaban ali. Ali estaban Héctor Castro, el Divino Manco chamaban, non? Álvaro Gestido Pose, que chamaban el Caballero del Deporte. Son esa xente que fixeron esas xiras europeas, que gañaron os Xogos Olímpicos, dis que inspiraron tamén a camiseta do Celta do ano 23, porque coincidían por aquelas xiras, pero que despois, no ano 30, están Lorenzo Fernández e o Vasco Cea. O Vasco Cea é unha institución do fútbol uruguaio, é como dicir aquí Sabino o Zarra, da Furia do Atleti de Bilbao e toda esa xente dos anos 30. O Vasco Cea era galego, por suposto, non? E Lorenzo Fernández eran galegos, o que non se sabe se naceron en Galicia ou naceron en Montevideo. Pero se pulamos 20 anos para diante, temos efectivamente no Maracanazo, en máis ni menos que o don Obdulio Varela, el negro jefe, pois era de pai galego, que pase que, era Obdulio Muiños Varela, que xa Varela é un apelido galego, pero era o apelido da nai, Muiños era o pai e levaba medio culto. E no medio está Cotorra Míguez, maravillosos alcumes, o Cotorra Míguez era de Meicende, e foi o máximo goleador do campeón do mundo de 1950, foi o Pichichi do Uruguai. Bueno, como iso hai moitísimas historias, Uruguai encerra historias incribles, o mellor adiántome, pero xa para meter a directa, eu creo que a máis impresionante, aquí hai que darlle grazas a Xavier Maceiras, un gran investigador do noso fútbol, do fútbol de Arteixo e de Bergantiños e demais, bueno, que na súa historia do deporte do fútbol de aquela bisbarra, pois cita o caso do Peñarol de Lañas, que iso é unha historia maravillosa, porque, bueno, Peñarol e Nacional, tamén se conta no libro, Nacional era o clube de máis preferencia dos galegos, e segue sendo hoxe, tivo un presidente galego moi importante, José Añón, que ademais era un empresario moi coñecido ali, e que, sin embargo, Peñarol tamén foi collendo moitas vontades dos galegos, entre outras cousas porque Washington Cataldi, que era un presidente do Peñarol, un dos máis exitosos nos anos 70, tiña unha muller galega, se non é boi é vaca, quero dicir, se non o galego, se non é o protagonista, pois terá na casa, non? E entón, pois veraneaban na Coruña. Entón, Peñarol foi un asiduo do Teres Herrera, igual que Nacional, e nun ano no que Peñarol xoga o Teres Herrera, nos anos 70, a él lévano á parroquia de Lañas, en Arteixo, no que descubre que hai un club chamado Peñarol de Lañas, que ten un escudo maravilloso, que é o escudo do Dépor, pero pon Peñarol de Lañas.
directamente, non? Entón, el comprométese a cando me volvan, bueno, de feito creo que Peñarol gaña ese ano, entón volve ao ano seguinte e comprométese a que xoguen Peñarol contra Peñarol de Lañas. E hai un partido que se xoga a tribuna chea en Elviña, que gaña creo que 8-1, 8-2, con 5 goles de Morena, un ídolo histórico de Peñarol, e aí está, Peñarol contra Peñarol de Lañas, dunha parroquia a uns kilómetros da Coruña. E de aí para adiante, pois eu conto como neno do ascenso, como neno dos 80 de Riazor, como todos os días, todos os domingos víamos primeiro en marcador, despois cando se fixo xa pabellón, dende general, víamos varias bandeiras que eran rarísimas, eu non entendía na miña mente de neno, vía CNDF, e unha bandeira, era un pouco como negativo da bandeira galega, non? Era azul de fondo e unha franxa branca. Despois explicarme, era Club Nacional de Fútbol. Estaban os uruguaios de outro lado. Despois viñeron os quilomberos cos bandeiras de Peñarol, sempre presentes. A Peña, houve unha vez que veu Nacional a xogar o Teres Herrera xa no século XXI e foi o plantel de Nacional a Malpica, a Peña de Nacional, a visitar a Peña de Nacional. Onde ondea ata hoxe, eu creo, senón que me corrixan, a bandeira de Nacional no Paseo Marítimo de Malpica. É dicir, hai o fútbol é o resumo, o símbolo dese encontro total, cultural que hai entre Uruguai e Galicia, e por iso eu quería, pois, bueno, deitalo e deixalo claro no libro. Pero, Arturo, eres unha enciclopedia. No, a enciclopedia está no libro que foi moito traballiño, isto non é de memoria. Sí, pero mi madriña. Temos por aquí un nome apuntado para saber que nos podes contar. Andrés Martínez e un Teresa Herrera. Tamén. Pois mira, esa é outra historia uruguaya. Andrés Martínez é o gallego Martínez, como van chamar, non? Tantos gallegos de sobrenome en Argentina e en Uruguai, igual que Tano ou igual que outros moitos xentilicios. Andrés veu xogar unha época o Racing de Ferrol. Medio centro, así, pundonor, garra charrúa, esas cousas. Pero tiña unha distinción. Bueno, foi na época en segunda do Racing de Ferrol, despois foi xa para Osasuna, viaxou por Europa e despois xa volveu para Uruguai e precisamente saiu de Peñarol, non Nacional. Entón, a distinción del cal era? Cal era isto, digo cho, porque estuven con el en Uruguai, temos un gran amigo en común, Carlos Tarán, bueno, puiden estar con el, co seu pai, contou unha historia ao pai, que preciosa, é unha das típicas historias anónimas que se contan no libro, pero claro, contábame el, xa retirado, ahora terá 50, 52 anos, pois contábame como foi aquelo, non? El primeiro veu con Peñarol, antes de xogar no Racing de Ferrol, veu o Teres Herrera, acordadesvos como era, non? O Teres Herrera, que se poñían aquelas cadeiras brancas na pista de atletismo pos equipos que non chegaban á final ou que se xogaba a segunda semifinal que daban a ver o fútbol, cousas impensables hoxe. E tamén lembraredes como era pois o rodicio carrusel de empanadas, botas de viño, Increíble. tortillas, o que vivimos de nenos, non? Ali. Bueno, pois resulta que Peñarol estaba vendo a outra semifinal, Peñarol clasificou, creo, daquela para a final, ano 2001 ou 2002, algo así, e habería que miralo no libro, xa non o sei de memoria, como che digo, e entón estaban ali sentados, bueno, durante o partido que xogou el empezou a escoitar Martínez, pum, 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 e dicía, non pode ser, están chamando por min na grada. Claro, era un grupiño que eran da aldea do pai. Vou chegar ata ali. Acabou o partido e mentres estaban vendo, esa xente pasábanlle a bota, a empanada, e dicíanlle os compañeiros de Peñarol, dicíanlle, gallego, quédate, habla con el presidente de aquí, quédate, que este es tu lugar en el mundo. Bueno, as cousas do fútbol fixeron que, non sei se serían as épocas de Luchito Malvares na plaza de Pontevedra ou Paco Casal e demais, aquelas épocas de tanto uruguayo no Deportivo, pero acabou no Racing de Ferrol, non? E que pasaba no Racing de Ferrol? Pois que el xogaba, e claro, eu digo no libro, despois non marchaba a un restaurante italiano de domingo de futbolista ou a Chevalier, ou o Chevalier da época ou o correspondente que houvese en Ferrol, se é que saían en Ferrol. Non, este señor collía e marchaba a Andragalla, creo que se chama, en Zas, que é a aldea do seu pai, donde saiu cunha man diante, outra detrás,
marchaba a ver os seus avós e pasaba o domingo ceando cos seus avós e o abuelo contándolle as historias de lareira da familia ali despois de xogar un partido de segunda división. E entón eu digo, eso non pasa nin sequera cos galegos que son da Galicia interior, da Galicia territorial e que marchen un pouco, bueno, pois el o afecto que tiña era saír de Ferrol e ir pola autopista, chegar, despois coller a carretera e chegar a Baio ou a Zas ou onde fose, onde está Andragalla, creo que é Zas, senón que me perdonen porque xa non sei se é de Zas, e aí está, esa é unha conexión máis que nos conecta e seguramente moito máis a eles, en tanto fillos da diáspora, que teñen dende dentro metido o desarraigo de non saber o millor de onde son exactamente, e que o descubren sendo xogadores de élite en Europa. Pareceme impresionante. Tamén hai emigración no xornalismo, e un deles que, volvendo a Venezuela, é Papaíto Candal, que ten esa frase de que hiciste, Papaíto, pois unha ocasión errada, creo que era no Mundial do 82 por Leandro, un dianteiro brasileiro, e que despois acabou volvendo a Coruña. Ele era da Coruña, voltou xa maior e faleceu, creo que hai cousa dun par de aniños, pero sendo unha auténtica institución do xornalismo que se acabou retirando, por decirlo así, á beira de Riazor. Claro, eu lembro del perfectamente, pero perfectamente estar eu na tribuna de prensa e ver a un señor que, claro, eu un rapaz, eu non sabía quen era, non era xornalista con nós, non traballaba no Deportivo e tal, pero estaba nos partidos e os maiores dicían, non, está Lázaro Candal e tal. E era unha institución, pois desas cousas, outra vez, que non temos a perspectiva do importante que che dicían, non, é moi famoso en Venezuela. E é como, é moi famoso allende los mares e non... Bueno, pois era unha institución, pero unha institución que saiu pois de Monte Alto, saiu do fútbol modesto coruñés, xogou con Luisito Suárez, emigrou coa familia e acabou sin ser xornalista nin nada que se lle parecese, tiña unha tenda de deportes, material deportivo, acabou pois collendo a época da televisión nun país no que, curiosamente, non ten moita cultura, cada vez máis, non tiña moita cultura futbolística ou tanto como outros países, pero si os mundiais sí que se viven, eu vivín algún pasando por Venezuela e é tremendo, porque como párase o país, non? Entre españois, italianos, esas cousas, non? E entón el fixo das narracións deportivas algo moi lúdico e moi gracioso e empezou a cuñar frases. E a máis famosa, efectivamente, foi Leandro, que era un gran xogador, pero non estaba adornado polo gol, non era dianteiro e tal, e fixo algunha cousa así nunha xogada, e moi o estilo latinoamericano, dixo, que hiciste, Papaíto? E entón xa lle quedou ese retrouso a muletilla de que hiciste, Papaíto Candal. Efectivamente, cando el se vai retirar, ven a Riazor, ven a Coruña, e vai a Riazor os domingos, colaborando con algún medio, pero sobre todo, pois porque era unha institución e era un coruñés galego que a vida o levou a Venezuela e ali fixo carreira. E non só iso, o seu fillo segue sendo unha das figuras de ESPN en América Latina e en Estados Unidos, inda que creo que vive en España, porque moitos anos cubriu o fútbol español, pero aí está Candal dando todo, e algunha vez eu estiven con el en Riazor nas épocas dos anos de Champions. Así que outra historia máis, que en vez de contar pois historias de xente que fixo vida con outras cousas, el fixo vida co fútbol, e se cadra, pois, bueno, a miña homenaxe para que se teña presente xente como Lázaro Candal. Declaración, falamos do fillo Alex Candal, non Adrián Candal, o noso compañeiro da cadena SER, moi bo narrador, pero... Adrián que mire a árbore xenealóxica, porque se é Candal, algún parentesco de haber por aí. Temos que falar con Rocío Candal tamén, colaboradora desta casa. Efectivamente. Sí. Hai un xen futbolístico no apelido Candal, claramente. Sí que hai, sí. Se falamos todas as historias, parece que son dun pouquiño lonxe, pero no ano 2016, ese Depor Celta, no Gran Parque Central de Montevideo. Depor Celta, Montevideo. Vivistes máis vos. Eu simplemente o puxen por algo de novo, para deixar claro que moitas veces din, pero eu que teño que ver xa con... Ninguén o di así tampouco, non? Pero quero dicir que non hai un interese xenuíno da outra Galicia que hai ali
e que o que conto sempre nestes días de presentacións en entrevistas é que seguramente os italianos ou os irlandeses sí que o teñen bastante máis claro, non? Ese patrimonio. Pero hai feitos que son tan irrefutables que só con dicilos xa quedan ditos. Efectivamente, o Depor Celta do Parque Central, da cancha de Nacional, é o primeiro, e se cadra, único derbi galego xogado fora da Galicia territorial. En ningún lado se xogou porque aínda non chegamos a ningunha final e de momento creo que non sei por que non nos pode tocar o Celta na Copa, pero creo que nos tocou o Sabadell. Por Pero proximidade, disque. bueno, non sei, pois será, pero seguramente se seguimos avanzando, mellor nalgunha final nos atopamos, pero senón é o único, senón que me corrixan os historiadores do fútbol, dende logo foi a primeira vez. E por que é aí? Pois é que, vamos, está dito, podía ser noutro sitio, acordades vos da xira recente tamén, uns anos antes do Deportivo en Venezuela, non? E algunha máis que a ver, seguro. Bueno, está claro, non imos a Hong Kong porque o mellor non ten tirón marketingiano, pero en Uruguai, dígoche, e no Brasil, que che vou dicir, o Galicia da Bahía é un caso espectacular tamén, de equipo de primeira división, o Español de Buenos Aires igual, está aí, está presente o deportivismo, tamén o celtismo, en Nova York igual, e de outros equipos, pero vamos, eu que vivín en Londres, a diáspora londinense, conteino varias veces en artigos varios, a forza, o pulo que eu vin do deportivismo na diáspora, non creo que haxa unha ferramenta máis de sentimento, non? Non só por levantarte a tal hora para ver o partido, senón porque acabas falando e xuntándote con xente que normalmente non o farías se non foses futboleiro. Bueno, xa unha última que deixamoste marchar, pero ao marxe do fútbol, ti neste libro fas unha reclamación, non sei se ao Concello da Coruña, a Xunta, a quen corresponda, que é que na Coruña, nese peirao hoxe ocupado pola zona de Palesco, este centro comercial con tantos centros de ocio, que nesa zona pode haber algo que recorde a emigración, porque esa foto por todos coñecida dun pai abrazando ao seu fillo chorando mentres vían marchar a unha parte da familia, esa foto mítica da emigración galega produciuse aí, e, sin embargo, non hai nada que o recorde. Sí, bueno, sí, eu pido, pero que eu creo que non é nada delirante, porque, como digo, se hai un eixe transversal que nos define como territorio, como pobo, que é a emigración, sen dúbida, que non haxa nada aí, que non haxa nada no mesmo sitio en Vigo. Bueno, sí, hai centro comercial tamén, e iso sí que se repite, e que non haxa non só un recoñecemento. Eu o que pido non é un museo ou nada diso, senón pido algo vivo que nos permita que eu, que non fixen nada especial, simplemente por vivir onde vivía, fun colleitando historias, e moitas teñen que ver co fútbol, de seguro, absolutamente seguro, porque me pasou tamén hai 20 anos cando fixen o de Cheché e non había nada, e saíu do mesmo Porto da Coruña, de seguro van saír historias ocultas e que o mellor son, eles pensan que son historias familiares, que non vale a pena pois dalas a coñecer. Imagínate, Andrés Martínez, o gallego Martínez, a min contoumo porque estaba ali e fixen un asado, estiven con el, nin sequera en Montevideo, no sitio onde ele é, que en Pando. Pero estou seguro de que se hai un espazo onde se poden botar as historias de familia vía grabación, que agora todo o mundo pode gravar, memorias familiares escritas, e cousas que chamen, non? Como todo museo, como todo centro, como todo espazo, que poidan nutrirse de algo que aínda está vivo, aínda que xa son os nosos avós, a maioría dos que emigraron, pois eu creo que é o mínimo de xustiza, e ademais xa non é por unha cuestión de xustiza ou de protestar ou non sei que, dis Concello, Xunta, tanto me ten. Eu imagino que é unha cuestión xa de administracións e de estar todos xuntos, incluído Portos de Galicia, non? Eu creo que é unha achega mínima para a nosa historia, para non perder a memoria, para non caer no esquecemento, que, como digo, en plan coña, que se pode chamar o espazo, e que todos poidamos compartir as nosas historias. Se siguen caendo na desmemoria, os nosos fillos, netos e demais, xa non van saber nada. E os que veñen de fora, que ahora viven aquí, que son descendentes, moitos deles, de galegos en Venezuela, en Brasil, na Argentina, que viven agora na Coruña, en Galicia, tampouco van poder facelo. Así que
o que pido creo que non é nada descabellado e oxalá o poidamos disfrutar nós antes de que os nosos fillos. Oxalá. Arturo, non podes irte de aquí sen falar un pouquiño da actualidade do clube, así que unha moi faciliña para falar do Deportivo. Gustaríame saber como estás vendo o Deportivo hoxe en día, tanto no punto institucional, con ese discurso sobre a canteira, os valores e demais, e tamén na parte futbolística, porque este ano, que agora estamos no ascenso directo, hai moitísimo debate, así que o teu Sí, sí, turno. bendito debate, non? Porque cantos Bendito debates debate. tivemos na lama da lama da lama, non? Sobre o Deportivo, o sea, o eido Deportivo, eu creo que o fútbol nútrese de resultados e de gustos. Cada un gustalle un tipo de fútbol ou cada un gustalle un tipo de... Bueno, este ano eu creo que hai máis debate porque realmente hai unha riqueza, vamos dicir así, táctica que provoca pois moito debate e eu son un ascendido parte dese debate. Gústenos máis ou menos o que estamos a ver, vexo moita queixa de tal, o feito que estamos onde estamos. En novembro, despois de pasar un primeiro bache, non sei como dicir, non? No mes onde nos enfrontamos os de arriba. Ten que vir polo menos outra, pero o que parece claro, cando ves unha diferencia de máis 12 goles, cando ves que houbo moitísimas defensas nas que podemos estar de acordo máis ou menos, tanto nos cambios de posición, como nos cambios de numeritos telefónicos, como nos cambios de certos xogadores que ahora mesmo pois, poden estar no banco en vez de estar xogando, o feito é cando ves un máis 12 e ves dúas derrotas, corrixídeme se non é así, é difícil debatir. Dito isto, por gusto, pois home, eu prefiro Tele Santana e Brasil do 82. Dígovos absolutamente en serio e non comulgo con moitas cousas que vexo. Pero teñen unha frase moi bonita os argentinos que é andale a cantar a Gardel. Como, que nos vamos queixar se estamos aí arriba? Pois non é momento de queixarnos. Non é resultadismo, porque creo que, independentemente dos gustos, se estivésemos con 3 derrotas máis que poden chegar a xiña, eu creo que o empaque do equipo está, os suplentes moitas veces melloran o que se está vendo no campo, cousa que non pasaba outros anos, e, por suposto, porque creo que temos o maior talento da categoría de medio campo para arriba, ou especialmente na línea de 3/4. Con iso, eu creo que estou máis que posicionado. Así que a seguir, sigamos debatendo, porque é o típico ano que, sin querer, o mellor chegamos a abril e maio e non baixamos do 6º posto, non? Que é o que todos queremos, inda que algúns xa digan que hai que ascender directo. En fin. En canto á actualidade institucional, pois aí é máis longo e mellor máis complexo. O discurso de canteira pareceme evidentemente ben, porque son o máximo defensor dese estilo, téñense que ver os resultados ao longo dos anos e, dende logo, o novo centro de adestramento pois seguramente axude a iso, non? Por ese lado estou perfecto. No campo da comunicación ou xa que falábamos do esquecemento, da memoria e de todo o que se fai de portas afora para darnos e sentirnos con un eixo transversal que nos defina a todos, bueno, creo que están recuncando un pouquiño no que se fixo de 2 anos para atrás, e despois dun inexplicable buraco institucional comunicativo no que, ao meu ver, deixouse de lado todo o que nos define como deportivistas e moito máis como cidade, e agora, pois, de novo, vexo un pouquiño no guieiro que a mí me gustaría. Sí que me gustaría que se aprofundase e que houbese moitísimas máis accións referidas ao noso maior patrimonio, inda que xa non sexamos accionistas, que somos nós, os 30.000, e que, ademais, se poida realmente ver nos momentos nos que estamos todos xuntos. Refírome aos partidos. Os partidos hoxe en día xa sabemos que non duran 90 minutos, duran 100 ou 105, e ademais hai un entretempo ou descanso no que se poden facer moitas cousas bastante mellores das que se fai, e, por suposto, nas previas dos partidos, se queremos ser unha parroquia ben avinda e estar os 30.000 preparando e quecendo o partido, poderíanse facer máis cousas. Así que aí o deixo. Pois, con esta reflexión, Sergio, cerramos aquí a entrevista. Moitas gracias polo teu tempo. Gracias a vos. Nada, quería
aproveitar para recordaros a todos a comprar este libro, calquera das versións, a que teño eu, a que ten meu compañeiro Sergio, castelán, galego, o que querades, pero ide, correde a comprar este libro de Arturo. Arturo, moitas gracias. Fernando, podes cerrar. Buena semana.